aquel nicho gris que ten, a cinta, é Andrés Martínez Salazar, xa lo saiu como aquel editor da Biblioteca Gallega, regionalista do Círculo de Murguía, estivo no Arquivo do Reino de Galicia e foi o primeiro cronista da cidade da Coruña. Cando morreu Murguía, en 1923, a morte de Murguía foi que nos sucedeu, que él morreu en 1924. Eu divido a Manuel María, que tivo 19 fixos. Vámonos meter por aí e facemos unha paradinha antes de chegar ao cemiterio civil. Vale.